Bos días, xente. Empezo co vídeo do Se Vale coas noticias. Vamos a mirar as noticias cos titulares do Se Vale, así miramos tamén, pois, como sempre, os vídeos de o camiño hacia a independencia enerxética, 4 países donos da súa propia electricidade. A guerra do Oriente Medio mostrado a vulnerabilidade dos países fronte aos vaivéns xeopolíticos do petróleo ou dos combustibles fósiles. Polo contrario, as enerxías renovables son confiables, non hai sancións ao vento, nin o precio do sol varía. América Latina e o Caribe acostúmbrase a non crecer moito económicamente. O aumento dos riscos nucleares pon a prueba o Pacto de Seguridade Global. Vale, isto é imprescindible, vale. Se nos paramos a pensar, pois os combustibles fósiles ten unha serie de contras, vale, que son máis contras que pros. Eso é así. O desarrollo de tecnoloxías de vehículos que nos poidan transportar dun lado a outro, que obviamente non estén propulsados por combustibles fósiles ou enerxías que contaminan, que botan o medio ambiente, pois todo este tipo de gases nocivos precisamente para a vida que estamos acostumados. É fundamental, pois, o desarrollo desas tecnoloxías, vale, para intentar cambiar e facer unha transición hacia esas enerxías, vale? Da mesma forma, pois, que por lógica co tempo, como xa hai alternativas e non é necesario matar animais para seguir comendo carne, o sea, para seguir alimentándonos sans, pois da mesma maneira, pois obviamente vai haber que deixar de lado os combustibles fósiles, vale? Ao final vais acercando pouco a pouco e non é sorprendente, pois, mirar como países como Estados Unidos, encabezados por un multimillonario, vale, por unha persoa que non está nos seus cabales tamén, pois leva a cabo todas estas guerras, todos estes movimentos por o control do petróleo mundial, vale, por esta enerxía, precisamente porque lle queda tan pouco tempo e as empresas, pois obviamente queren facturar cada vez máis. Sen contar, pois, todo o que le van gañando, vale, que obviamente, pois, teñen unha fortuna que non poden gastar en xeneracións e xeneracións, vale. Por lo tanto, que pasa? Que acaba pois, ese monopolio e obviamente, pois, é outra guerra que queren loitar, pois, todos estes suntos, vale. Para destacar eso, despois, América Latina e o Caribe acostuman a non crecer moito económicamente, pois isto ven moitas veces polo bloqueo que lle fai, pois, países como Estados Unidos, este tipo de países a propósito, vale, económicamente, para que non crezan, os bloquean económicamente para que o seu desarrollo, pois, sempre sexa, pois, como de segunda, non? Que nunca cheguen, pois, a onde a ter un bo desarrollo económico. Forma parte tamén, pois, dese orden mundial que ha imposto, ¿vale? Vale, vamos a ver los vídeos 12. 9 años de prisión para Vito Quiles. Y no por ser polémico o por decir lo que otros no se atreven. Rubén Sánchez ha solicitado 9 años de cárcel por 3 delitos continuados de calumnias con agravante de odio ideológico, además de multas que suman 24.000 euros y una indemnización de 60.000 euros. ¿El motivo? Acusaciones gravísimas lanzadas durante meses. Pederastia, violaciones, extorsión, organización criminal. Por supuesto, todo sin pruebas. Según el escrito de acusación, no fueron errores, fueron bulos fabricados con conocimiento de su falsedad y desprecio por la verdad. Esta querella se suma a la presentada por la organización Libres y Combativas, que además de Aquiles, para quien la Fiscalía pide 2 años de cárcel, sentará también a Javier Negre por denigrar a una compañera con diversidad funcional. Esto es muy importante, porque durante años nos han vendido que esto era periodismo incómodo, libertad de expresión o dar voz a lo que otros callan. Pero no, es convertir la mentira en herramienta política, es usar el odio como contenido. Ahora será un juez quien decida, pero el mensaje ya está sobre la mesa. No les puede salir gratis. Pois, é unha noticia importante, unha acusación importante, oxalá vaya hacia adiante, pero esta xente tende a protexerse entre eles, vale? Obviamente ten o control, ten ese poder judicial nas súas mans, vale? Este tipo de xente, vale? Tanto pois, como moitísimos que están financiados e pagados por medios e partidos de dereitas, tenden a facer eso, vale? O que levan facendo anos, que é precisamente inventar noticias falsas para crear esa imaxe, vale, errónea
na sociedade sobre calquer tipo de partidos que lle podan facer contra pois os partidos de dereitas, vale, que están tan interesados en manter o control sobre a poboación. Eso obviamente ten unha serie de consecuencias, que é mentir constantemente, vale? É sinceramente inventar por inventar, e obviamente pois o sistema económico tal como está estruturado tende a beneficiar a este tipo de persoas, vale? Obviamente vense recompensadas económicamente, aínda que por detrás pois teña unha serie de sancións, como podemos mirar que está obligado a pagar 60.000 euros de indemnización o non sei canto, todo por esparcir bulos e mentiras, pero él sigue porque le siguen pagando por detrás, vale? Por lo tanto, esto sempre son boas noticias, aínda que despois pois non cheguen adiante por a corrupción interna que hai, vale? La ONU, a la desesperada, pidió respeto a los talibanes, pero ellos solo se escucharon a sí mismos. La consigna: destruir todas las imágenes que no fueran islámicas. Eso pulverizó en 2001 a los budas más antiguos y grandes construidos en pie durante 1500 años. ¿Recordáis cuando el mundo entero se escandalizó porque los talibanes destruyeron los budas de Bamiyan en 2001? Aquellas estatuas llevaban en pie más de 1500 años. Su destrucción fue considerada un crimen contra la humanidad, un ataque directo al patrimonio cultural global. Hubo condenas internacionales, titulares, indignación masiva. Ahora comparad eso con lo que está pasando hoy. En Gaza, en apenas unos meses, han sido destruidos o dañados más de 200 sitios patrimoniales, según informes de la UNESCO. Mezquitas históricas, iglesias centenarias, archivos, museos, yacimientos arqueológicos. La historia de un pueblo milenario borrada por un ente colonial creado artificialmente hace 78 años. Y sin embargo, no hay el mismo escándalo global, no hay la misma presión, no hay el mismo límite moral, y eso que lo están retransmitiendo al mundo entero en riguroso directo. Esto tiene nombre, se llama Ventana de Overton. Es el marco de lo que una sociedad considera aceptable y no deja de ampliarse. Lo que antes era impensable pasa a ser polémico, luego debatible, después aceptable y finalmente normal. Y es exactamente así como se cruza la línea que separa la civilización de la barbarie. No de golpe, poco a poco, paso a paso. Antes, destruir patrimonio milenario era una línea roja, ahora es rutina. Bienvenidos al futuro sin límites diseñado por el sionismo. Este é precisamente polo que se fai tan importante ter unha memoria histórica, vale? Unha memoria histórica que protexa, de feito, hai moitísimos sitios que son patrimonio da humanidade que están protegidos, vale? O problema é que, pois en Oriente Medio, aínda se están disputando unha especie de poderes, vale? Polos que quere loitar precisamente Netanyahu a facerse o control de Oriente Medio e impoñer, pois, a súa narrativa, a súa historia e dicir pois que todo sea así, vale? Que todo foi como eles querían e facer un borrón de todo o que pasou anteriormente, vale? Isto é precisamente polo que é tan importante a historia, vale? E todo eso. Este tipo de cousas pois deberían conservarse precisamente porque son algo histórico, vale? Algo histórico que fala de outra época, de como se desarrollou, de como chegamos pois hasta aquí. O problema precisamente de que cheguen partidos ou grupos terroristas como pode ser os talibáns ou o goberno precisamente que intentan impoñer mediante a violencia, mediante un borrón de historia a súa narrativa e da igual, absolutamente igual, todo o contrario, vale? Todo o que diga calquera outra. Por lo tanto, o importante sempre vai ser pois ter un pouco de idea, vale? Despois chegarán pois se a dereita, a extrema dereita acaba impoñendo a súa narrativa tamén no norte global, toda esta historia, toda esta versión da esquerda de como está loitando contra a extrema dereita vai desaparecer e o único que vai impoñer vai ser a narrativa da extrema dereita no que os vos sempre van ser eles, vale? Por lo tanto non vai haber ningún enemigo contra o que loitar porque eles sempre son os vos, vale? Os que teñen que estar aí, etcétera, etcétera. Obviamente, pois a xente que ten memoria, que leva loitando tantas vidas, tantas xeracións, vale? Moitísima xente que morreu, por exemplo, sempre poñemos o exemplo da xente que deu a súa vida por defender a República no golpe de Estado.
pois obviamente eso non se olvida, vale? Non se olvida precisamente eso, que ten que dar forzas para seguir adiante, vale? Para intentar cambiar as cousas, vale? Precisamente, pois, facer que merece, que polo menos honrar a esas persoas, pois, seguindo a loita, vale? Pola cal deron a súa vida. Deron a súa vida honradamente, vale? Porque obviamente é un método lexítimo defender unha república democrática dunha dictadura imposta a través dun golpe de Estado. Pois como eso todo, vale? A pesar de que a dereita intenta impoñer, a extrema dereita impoñer o seu réximen a través dunhas eleccións e dun poder mediático, vale? Obviamente a inteligencia, a cultura, a educación e a formación en política, vale, contrarrestan todo eso. Por eso que eu estou cansado de dicilo, aquí o decimos sempre, vale, a única forma de contrarrestar todos estos bulos, todas estas mentiras, pois obviamente é a inteligencia colectiva e a cultura política, vale, a educación política. Unha persoa educada e culta políticamente non a van a engañar persoas como Netanyahu ou como os talibáns destruindo pois todos estes patrimonios que deberían ser parte do patrimonio da humanidade, vale? Vamos co último vídeo de hoxe. Non é un vídeo, vale? Recordas as veces que pensaches non entendo como a xente permitiu que os nazis mira ao teu alrededor, así, justamente así é como se permitiu. Non deixes de falar de Epps. Todos e cada un destes periodistas libaneses han sido asesinados polo Estado sionista de Israel. Estados Unidos construíuse sobre unha terra roubada, co traballo forzado de quenes foron roubados da súa. Isto fai referencia, non o falamos, tocaron nos vídeos, vale? A como precisamente botaron das súas terras, asesinaron, vale? Os mataron os nativos americanos, vale? Precisamente para impoñer a súa civilización, impoñer a súa industria, vale? No Estado. Ao final, os Estados Unidos poucos nativos americanos quedarán, vale? Todas esas tribus defenderonse, vale? E co traballo forzados de que foron robados da súa fai referencia ao esclavismo, vale? Despois o esclavismo foi abolido, como xa miramos o domingo no especial pola industria, polo norte de Estados Unidos, que era sobre todo industrial, pero precisamente porque tiñan outros plans, vale? E obviamente económicamente pois ou non lles beneficiaban ou non lles eran necesarios, vale? Precisamente se fora en contra dos seus intereses económicos do norte global non houberan abolido a esclavitude, vale? Pois precisamente foi eso o que enfrentou o sur co norte, vale? Esa guerra civil foi precisamente pois que non necesitaban os esclavos, precisamente por eso non querían, daballes igual liberalos e precisamente loitaron para liberar a esclavitude, e o norte necesitaba obligatoriamente a esclavitude, vale? Para seguir traballando e que seguira funcionando pois todo o seu negocio. Eso foi prácticamente o que tal. Pero obviamente están asentados nas terras roubadas dos nativos americanos, vale? Cando as e os influencers cambian de verdade o mundo. Cambiaban de verdade o mundo, vale? Fai pois referencia pois a toda esa gran xente, vale? Pois a Einstein e toda esa xente pois que obviamente aportou un graniño de arena un graniño de area pois a esta civilización, vale? Ainda que logo despois pois casos como de Epstein pois sempre foron utilizados, por eso hai que ter moitísimo cuidado co que se di e co que se fai, vale? Casos como de Epstein, casos como de Oppenheimer, este tipo de casos fainos unha referencia e nos mostra nesta sociedade na que estamos que hai que ter moito cuidado cos logros que se consiguen, vale? Porque países como Estados Unidos sempre están buscando a forma de ser o animal máis forte da selva, vale? E precisamente foi este tipo de cousas, vale? Gracias aos descubrimentos de Albert Einstein sumados pois a investigación de Oppenheimer o que fixo que se poidese dar a bomba atómica, vale? Precisamente por eso que hai que ter moitísimo cuidado con estes tiburóns, vale? Que están moi pendentes de todo isto, que son capaces de librar guerras e de convertirse no animal máis forte e dominar e impoñer a súa norma por riba do resto, vale?
Por eso, o que demostra, antes de seguir e dar un gran salto tecnolóxico moitísimo máis, debería ser agora precisamente que o tema da IA pois está empezando, vale? A IA prácticamente está en pañales, por así decirlo, sabemos toda a capacidade que ten prácticamente de desarrollo, está crecendo aínda, está tomando o biberón, toda esa capacidade que ten, vale? É precisamente por eso que é máis urxente que nunca, tendo esta tecnoloxía na man, pois, como se di, impoñer unha lei internacional, vale, que priorice precisamente o dereito á vida, vale, o dereito, todos esos recursos naturais, vale, unha vivenda, un salario mínimo interprofesional, que non lle falta ninguén de nada, vale, e despois, obviamente, construir unha sociedade moito máis xusta, moito máis igualitaria, vale, que sexa unha sociedade que traballa hacia eliminar as violencias, vale? Seguindo todas estas pautas, toda a tecnoloxía que veña obviamente vai eliminar todo ese perigo que poida conlevar precisamente o descubrimento tecnolóxico, como por exemplo foi o da teoría de relatividade, vale? Que despois pois fixo que se descubrise gracias a eso pois a bomba atómica, vale? Por eso que fai falta poñer como unha especie de normativa ética, vale, impoñela a sociedade igualitaria, vale, que obviamente se base no respeto, precisamente impida pois que xente, como podemos ver neste vídeo, vale, o de Palantir, todo eso pois non poda desarrollar unha tecnoloxía basada, por exemplo, en IA, feita traballando nunha IA que está desarrollándose buscando as formas máis eficaces de eliminar, de marcar e de detectar persoas para que sexan abatidas e eliminadas, vale? Obviamente, isto hai que eliminarlo, non hai cabida para isto nunha sociedade xusta. Eso, eu creo que isto é precisamente do que se está dando conta Estados Unidos, e de que é precisamente un camiño polo que vai en contra do rumbo da sociedade, da civilización, vale? Da sociedade civil. Por lo tanto, o que hai que facer pois é a sociedade civil ten que tomar o control das institucións e obligar as institucións pois a seguir o rumbo que eles queren, vale? E non ao revés, que é precisamente o que está pasando. Por eso esta xeración nos está exixindo moitísima máis responsabilidade, unha responsabilidade que foi moi pasada por alto durante décadas, vale? Política, vale? Unha responsabilidade política, tomar accións, tomar cartas na política, informarse e obviamente cambiar o rumbo total da historia, vale? Do rumbo e eliminar, por exemplo, xente como a de Palantir, vale? Por poñer un exemplo, porque obviamente unha IA, isto é unha IA creada e diseñada para a guerra, vale? Para matar, asesinar, detectar, marcar, vale? A personas, a seres humanos, cos errores que isto poida conlevar, vale? Por aquí, bueno, eu creo que ainda nos queda unha imagen, vale? Mirache os xogos do Fame, vale? E te puseche do lado da resistencia. Mirache Matrix, te puseche do lado da resistencia. Mirache Star Wars e colocacheste do lado da resistencia. Cando é ficción, entendes a tiranía, a opresión e o despotismo, pero te negas a velo na realidade na que vives, vale? E obviamente poñen a Donald Trump. É precisamente o villano, vale? O antagonista non, pero si o villano da historia, vale? Obviamente o que se intenta impoñer é precisamente esa sociedade de igualdade, vale? Hacia onde camiña a sociedade ahora mismo, a sociedade civil? Pois hacia unha convivencia plena entre os países, vale? Sen que teñan que ver, pois precisamente o lugar de orixen de ninguén, vale? Eso é totalmente está totalmente fora de lugar, vale? Non ten cabida nunha sociedade culta, nunha sociedade igualitaria, vale? Precisamente por isto, por este tipo de cousas, é polo que hai que coller un pouquiño de conciencia, vale? Non deixarse levar involucrarse políticamente. Parece, aparte, se miramos precisamente todos os acontecementos que se están levando,
se van dando, vale, precisamente pois por parte de Israel pasarse o dereito internacional por onde lle dá a gana, Estados Unidos avalar ese tipo de comportamentos, miramos un Donald Trump que consigue este tipo de xente chegar ás institucións e impoñer este desorden global, vale, esta tiranía, vale, global, o que nos di isto, que nos fai precisamente que tendo o poder que temos nas nosas mans con noso voto, vale, o que fai falta é unha inteligencia colectiva que nos dirixa, vale, non estou falando de ser guiados por líderes, vale, porque eso, simplemente se demostrou durante toda a historia que un líder acaba corrompéndose, vale, moi poucos líderes son capaces de non perder o rumbo polo camiño precisamente polo poder que se lle acaba dando, senón que o que fai falta aquí é unha inteligencia colectiva, vale, son unhas normas sociais impostas a toda a xente sen ningún tipo de excepción, precisamente feita pola inteligencia colectiva dos demais, de todo o mundo, vale? Se trata de crear pois, unha inteligencia colectiva que sexa a que mande, vale? Non deixar todo o poder nun individuo nas súas decisións, senón pois desarrollar unha serie de inteligencia colectiva que sexa a que guíe, vale? Da mesma forma pois que un sistema económico carece de consciencia de sí mesmo, vale? De unha inteligencia precisamente non está guiada por unha inteligencia colectiva que priorice o benestar das persoas, vale? Que sexa feito precisamente para que sexa un medio de desarrollar para desarrollar as túas capacidades e non precisamente un medio para esclavizar a civilización, vale? Que lle fai falta a todo isto? Pois unha consciencia colectiva que traballe precisamente en transformar, vale, este sistema económico. Por lo tanto, vai sendo hora, vale, ou polo menos é un dos checkpoints que aínda lle queda moitísimo a sociedade por aprender e por avanzar precisamente para poder poñerlle o visto de feito, vale? É precisamente algo que lle fai falta, porque ahora mismo o sistema económico non ten conciencia de sí mismo, están aos mandos as persoas que precisamente o único que fan é seguirlle o ritmo ou intentar seguir o ritmo productivamente a este sistema económico, facendo precisamente que cada vez máis siga xirando e destrozando todo o seu paso cada vez máis rápido, vale? Este sistema económico sen ter en conta precisamente todo o que se leve polo medio, vale? Isto recórdanos pois precisamente a épocas como as de Egipto, no que a esclavitude era o pan, vale? Prácticamente era a forma, o método de construir as cousas. As pirámides construíronse mediante a esclavitude, vale? E precisamente estas cousas o que recorda é este método prácticamente económico, recorda moitísimo a eses métodos, vale? Precisamente pois o esclavizar, o comer, o ir para casa, o dedicarte enteramente a traballar a construir esa pirámide, vale? Esa pirámide que para colmo non ten non ten unha forma, non hai un método de construir, simplemente se trata ahora mismo de xenerar cartos por xenerar cartos, vale? Por lo tanto, o que ven sendo o obxectivo de construir esa edificación que era a pirámide antes, ahora simplemente se trata de producir por producir, vale? De xenerar cartos por xenerar cartos. E obviamente isto faltalle un factor moi importante que é precisamente o factor humán, que é o que está levantando todo isto. Non pode levantarse un sistema económico como se fose unha máquina, como se estuvese levado por máquinas, cando o que o estén levantando son precisamente as persoas, vale? Precisamente unha das cousas máis importantes é que se está intentando impoñer tanto coa IA como coa robotización dos postos de traballo, pois está deixando de lado unha parte da sociedade e moito do traballo dos postos de traballo que hai hoxe en día acabarán en 10 anos, 15, desaparecendo pois máis da mitad, vale? Precisamente por eso é moi importante pois que nas institucións haya xente que non lle dé, que non impoña unha renta mínima universal mínima, pero mínima, que o único que faga é darte de comer e deixarte
nunha vivenda que nin siquiera é digna, vale? Deixándote sen cartos, que non haya posibilidade de acceder ou de conseguir máis cartos que esa mínima renta, vale? E que despois os postos de traballo simplemente estén nas mans de toda a xente. Todos estos, se nos fixamos, todas estas empresas que teñen ahora mismo todo o monopolio dos grandes postos de todos os postos de traballo, como pode ser aquí en Vigo Citroën, como pode ser, pois non sei, todos, vamos a traballar co exemplo de Citroën, vale? Pero o día de mañán todo isto vai ser, a intención deles é robotizalo todo, vale? Dalle 15, 20 anos. En 20 anos, se a mitade dos postos conseguiron robotizalos, eses postos de traballo que tanto traballo están dando, que son a forma de levantar forma parte da economía de Vigo ahora mismo, vanse ir ao tacho, vale? Obviamente, pois acabará impoñéndose un mínimo de ter xente contratada na plantilla precisamente para non cargarse toda a economía da zona, pero que eso vai desaparecer. Hai que buscar unha serie de alternativas, vale? Precisamente unha serie de alternativas de librarnos de toda a cadena de producción e empezar a facer artesanías como se facían antiguamente, vale? Pois uns zapatos fabricados artesanalmente, fabricar un taller de calzado, fabricar un tipo de taller de roupa, todo ese tipo de cousas que se traballen, vale? Obviamente o campo sempre vai facer falta, pois ese tipo de cousas que obviamente fagan de unha cidade única, vale? Que todo, prácticamente casi todo os postos de traballo estén repartidos localmente en traballos autónomos, vale? Da xente que obviamente desarrollou a súa intención, o seu propio traballo e que lle foi ben e que agora pode ter pois 5 ou 6 persoas na plantilla. Se multiplicamos eso por 100 persoas que conseguiron facer eso, pois son 5 por 100, vale? Entonces, pois xa temos xa non só esa xente que ten o seu propio traballo, senón toda a xente que conseguiu meter na plantilla toda esa xente que lle foi ben, vale? Por lo tanto, ese é un método pois moitísimo máis lexítimo que consigues, polo menos, reducir tamén moitísimo a huella de carbono e ter moitísimo máis controlada a economía da zona, que sea moito máis forte, moito máis estable, vale? Sin depender obviamente de toda esta xente que eles simplemente están pensando en reducir os costos de producción e eso conleva os despidos masivos, vale? O trasladar como se di, o intercambiar a man de obra dos seres humanos por a man de obra robótica, vale? Robotizar os postos de traballo, eliminar e facer despidos masivos. Eso, se nos paramos a pensarlo de aquí a 20 anos, vai supoñer un gran problema a nivel económico mundial. Esa se está empezando a falar precisamente da renta básica universal, pero eso hai que empezar a tratarlo con unha seriedade, teñen que empezar a tratarlo partidos de esquerda que miden precisamente polos dereitos da clase traballadora, porque o que pretende todo este tipo de xente, todo este tipo de CEOs que están por encima de todas as empresas, de quedarse con todo a parte do pastel, de mandar a calle a xente o que lles pase non é o seu problema. Eles están aí precisamente para que lle vaya ben a empresa como concepto de empresa. A eles como CEOs, vale? Que son os que merecen toda a parte do pastel e a xente que traballa, pois que hubiera estudiado o que sexa, vale? Eles se creen que están por riba, por lo tanto, ou metemos no goberno a xente de esquerdas que mire precisamente polos dereitos do que é ahora mismo a clase traballadora, ou o día de mañán estamos na calle con unha man diante, outra detrás con 600 euros ao mes e búscate a vida para encontrar un teito. E eso é unha realidade, vale? Porque se deixamos todos na man das dereitas, e miramos que durante todo o que ven sendo a historia da humanidade hasta ahora, prácticamente fomos esclavos, vale? Man de obra bruta, por un salario mínimo tal, e o que ten que aceptar o traballador é que a empresa do outro e que dé gracias por ser contratado, vale? E nada, vamos a seguir pois con tal, porque eu creo que por hoxe o tema Spanish Revolution xa deu de sí. Pois de Spanish Revolution vamos a destacar eso, aínda que teñen aquí varios titulares que son bastante preocupantes, como sempre, vale? Tenden a
a visibilizar, pois sobre todo, case todo o máis importante. Bayer contra as víctimas, o suizo que pode cerrar as portas a miles de enfermos de gliosfato. O caso Monsanto Company Vidurnell nace dunha demanda presentada en 2019 por Vidurnell en Missouri. A súa acusación era clara: a exposición ao herbicida Roundup provocoulle un linfoma no Hodgkin, un cáncer da sangre. Un jurado deulle a razón a empresa non había advertido adecuadamente dos riscos. Resultado, 1,25 millóns de dólares en indemnización. Unha cifra concreta, un daño real. Pero Bayer, propietaria actual de Monsanto, non discute solo o caso. Vai máis alá, pretende que as demandas como esta non podan existir. O seu argumento é técnico, pero as súas consecuencias son políticas. Sostén que a legislación federal sobre pesticidas impide que os estados exixan advertencias adicionais se a Axencia de Protección Ambiental non as considera necesarias. Traducido, se o regulador federal non obliga a alertar, ninguén pode exixir responsabilidades. A clave está aquí, en quen defende o risco, porque mentras a EPA insiste en que o gliosfato é seguro, a Axencia Internacional para a Investigación do Cáncer da Organización Mundial da Saúde o clasificou hai máis dunha década como probablemente cancerígeno. Dous relatos, dúas realidades enfrentadas. O Supremo, según recollían Associated Press e Reuters, mostrou división. Algúns suíces parecían inclinados a protexer a empresa. Outros cuestionaban se iso impediría que aos estados responder a novas evidencias científicas. Non un matiz menor é a diferencia entre poder demandar ou quedarse sen vías legales. Bueno, pois eles o que queren é non poder seguir vendendo os seus fármacos aínda que se demostre que xeran cáncer e que ninguén lle reclame por eles, vale? Por lo tanto, é unha forma de dicir: eu vou vender isto, vaiche xenerar cáncer, pero a mí non me veñas cos teus contos. E despois non teño nin sequera por que avisarte de que isto non ten, o sea, de que isto xenera cáncer. O sea, non quere nin avisar de que xenera cáncer, pero eles non queren asumir tampouco responsabilidade. Por lo tanto, como sempre, nótase quen está ao mando, vale? Monsanto é unha das empresas, é un das persoas ou das familias máis ricas do mundo, vale? Pérez dos Cobos ofrece ante o xuez da Kitchen unha explicación técnica dos fondos reservados que desminte a Rajoy. Trump asegura que Irán encóntrase nun estado de colapso e que lle ha pedido reabrir o Estreito de Hormuz o antes posible. O paro aumentou en 231.500 persoas no primer trimestre, o peor dato desde 2013. Retiran o estudio de Barbacid a cura do cáncer de páncreas en ratóns por un conflito de intereses. A Academia Nacional de Ciencias de Estados Unidos ha retractado o traballo porque Mariano Barbacid e dúas coautoras, Vasily Liaki e Carmen Guerra, teñen intereses financieros na empresa Vega Oncotarget. O conocido traballo polo que o investigador español Mariano Barbacid anunciou que había conseguido curar o cáncer de páncreas en ratóns ha sido retractado porque pola revista Penas, donde foi publicado por un claro conflicto de intereses, o autor colaborador, membro da NAS, Academia Nacional das Ciencias de Estados Unidos, Mariano Barbacid e dúas coautoras, teñen intereses financieros en Vega Oncotargets, indica o dictamen da publicación que ha adelantado o diario O País. O artículo, cuyo anuncio despertou a controversia entre os investigadores por crear falsas expectativas nos pacientes, foi presentado na modalidade Contributed da revista Penas, unha vía reservada aos membros do National Academy of Science, condición que cumple Barbacid, que elixe os revisores. A política editorial de Penas para as contribucións, recorda, a revista establece que os membros da Academia que teñan un interés contraposto financiero ou de outro tipo que poden considerarse que inflúe significativamente na súa objetividade ou que crea unha ventaxa competitiva
e injusta para calquer persona ou organización vinculada á investigación, deben enviar o seu traballo como unha presentación directa. Tal e como adiantou o diario.es, a forma na que Barbacid anunciou o resultado nos medios provocou que o Centro Nacional de Investigación Oncolóxico recibira a maior avalancha de consultas da súa historia, con persoas que se dirixían á institución para ser incluídas nos ensaios clínicos inexistentes. O investigador acudiu ao programa do Hormigueiro en Antena 3, fixo algunhas afirmacións que podían inducir a error e trasladou o mensaxe erróneo de que a súa investigación ha sido posiblemente por financiación privada. Hai que deixar moi claro que para chegar a pacientes quedan polo menos 2 ou 3 anos, dixo Barbacid no Hormigueiro. Cando este tipo de ensaios solen chegar ás clínicas en plazos moito máis amplios que en moitas ocasións superan os 10 anos. Os seus anuncios produciron tamén unha reacción masiva en redes sociais, incluída unha petición para que se lle conceda o Premio Nobel. O anuncio da terapia condúxose en mitad dun escándalo pola corrupción no CNIO, cuyo principal señalado é o xerente do centro e o home de confianza de Barbacid, Juan Arroyo. É unha entrevista ao diario ABC. O científico atribuiu as críticas á súa forma de realizar o anuncio a unha campaña para traspasar os seus logros e a envidia da exdirectora do CNIO, María Blasco. Esta señora mete unha envidia que non pode con ela. E isto entronca co tema do proxecto de levar a triple terapia de pacientes. Asegurou María Blasco, non pode aguantar o feito de que eu agora saia en todos os periódicos e que todo o mundo fale desta triple terapia que dobla a supervivencia dos pacientes. Bueno, o caso é este, vale? Pois ao parecer ele anunciou na televisión e por esa forma pois levantou moitas sospeitas dende a Academia Nacional de Ciencias de Estados Unidos pois retiran o estudio porque precisamente eles teñen intereses financeiros, vale? Por lo tanto, pois igual sí que teñen algún tipo de logro académico, vale? Igual sí que conseguiron ese logro académico de conseguir curar o cáncer de páncreas, pero obviamente como hai intereses detrás non se sabe hasta que punto pois pode haber precisamente moito interés en conseguir financiación. De feito, cando sacou o anuncio decía que necesitaba financiación, por lo tanto pudo haber sido un método, unha forma tamén de conseguir de que a xente se interesase e o financiara. De feito, según parece, pois precisamente ten involucración personal neso, vale? E incluso falaban de corrupción, vale, no artículo. O discurso ultra cala nos xóvenes son máis tradicionais, religiosos e reacios á igualdade. Depende de quen, vale, pero sí que é verdad que hai moitísima xente xoven defendendo uns valores para volver a épocas de antes, vale, deixar pois de avanzar e destruir o mundo que coñecen e todo este estado de bienestar que se creou precisamente con estos avances sociais, vale? As primeiras imaxes do interior do IRJO reforzan a hipótesis dunha ruptura do carril en Adamuz. A Academia de Ciencias de Estados Unidos tumba o estudio de Barbacid sobre o cáncer de páncreas. A organización reprocha que o científico non declara que posee parte da compañía Vega Taller para a explotación dos resultados. Emiratos Árabes sale da OPEP en plena crisis polo peche de Hormuz. A decisión do quinto maior produtor dinamita, Yolanda Díaz, chama a movilización social se o Congreso tumba a prórroga de alquileres. É que precisamente é algo que se está exixindo, vale? Hai unha serie de políticas, vale, que se están intentando levar a cabo, son precisamente pois hai xente no Congreso que a están votando que vai en contra de todos os intereses das maiorías. O que non se dá conta precisamente moita da xente pois que beneficiaríase deste tipo de políticas porque son persoas vulnerables e que precisamente probablemente estén votando en contra, vale? A partidos que estén votando en contra de todo isto. Por lo tanto, a movilización social
é unha forma de facer forza, vale? Pero obviamente aquí en España temos un lastre, o miramos cando foi de Israel, vale? Miramos o que foi capaz de facer Italia cos seus sindicatos, miramos o que foi capaz de facer España cos seus sindicatos, vale? Aquí só foi unha folga dun día, e obviamente eso non repercute absolutamente en nada o goberno, vale? Non o presiona en nada. Unha folga de verdad foi a que fixeran no COVID co precio da gasolina os camioneiros, vale? Paralizaron prácticamente todo, fixeran unha folga indefinida na que obviamente se paralizaban pois todos eses envíos por camións, vale? Presionando así o goberno a que interviñera o precio do petróleo, da gasolina, vale? Ese tipo de medidas sí presionan os gobernos. Italia presionou os gobernos pois dicindo que iban a paralizar prácticamente todo o tecido económico de Italia, vale? Os portos e todo eso, que non iba a salir absolutamente ningún solo barco. Eso provocou pois que Italia tomara cartas e tomase medidas sobre os seus propios cidadáns na propia flotilla, vale? Eses son uns tipos de medidas que presionan aos gobernos, e o que fai os sindicatos españois simplemente é pois coller e pedir un día, e ese día se sai á calle e despois pois todos a traballar, vale? E obviamente pois parecen máis uns lobos con pel de cordeiro que obviamente unhas ovellas de verdad pois que intentan negociar pois con, o sea, unhas ovellas, simplemente pois clase obreira de verdad, simplemente o usaba como a metáfora, vale? Por seguir a metáfora, pero en vez de ser pois clase obreira de verdad, que loita polos verdadeiros dereitos da clase obreira e non mira para nada, e non nin sequera escoita ou non ten en conta o que reclama aos empresarios, vale? Non é normal que están negociando certo tipo de cousas cando hai unha empresa que está ganando miles de millóns ou centos de miles de millóns o ano, vale? E obviamente pois os sindicatos póñense moitas veces a intermediar, cando o que hai que facer pois é facer cumplir as cousas, vale? Chegar a acordos que obviamente beneficien sempre a clase obreira. E moitos deles moitas veces se paralizar e provocar folgas xerais, como por exemplo fixo a sanidade, vale? Obviamente, cando se intenta negociar, chegar a un acordo con unha empresa, coller e provocar un paro, vale? Unha folga nesa mesma empresa axuda moito, presiona moito, e unha forma de dicir pois que non só mandan os que reciben todos os cargos, vale? Mandan tamén os que producen, e se non se produce, pois os xefes non van a recibir esos cargos. Por tanto, ese é o punto intermedio, vale? Que obviamente non hai que mire por tal. Por eso é tan importante, de feito, cando foi do de Israel, saíran á luz que sindicatos, creo que era Comisións Obreiras, creo, non sei, me estou falando porque me soa de haber visto unha noticia sobre isto. Decía que Comisións Obreiras incluso tiña vínculos sionistas, vale? Por eso que, obviamente, está o lobo, é un lobo con pel de cordeiro, vale? E nada, comentar eso, vale? Que a movilización social si fai, pero o que hai que facer para cambiar de verdade as cousas e deixar de sair á calle, precisamente meter aí a xente e darlle o poder político a xente que non necesite e que teña que facer este tipo de cousas sen que yo estén frenando dentro das institucións, vale? Non se pode andar a meter no Congreso a partidos como PP, Vox, Junts ou o PNU, vale? De esperanza a toda la ciudadanía, no nos vamos a rendir. Y les dije una vez ya, como la reducción de la jornada laboral, que hay batallas que se pierden en las Cortes Generales, pero están ganadas en la calle, ¿eh? Y por tanto el llamamiento es, lo digo desde la sala de la Moncloa y con lo que represento, a la movilización social. Los derechos, me han enseñado en la Facultad de Derecho de Santiago de Compostela, se ganan desde los ejecutivos, haciendo normas como la que yo hoy traigo aquí, ¿vale? Desde los sindicatos, desde los colegios profesionales como los suyos y los míos, y se ganan movilizándose. Por tanto, bueno, si deciden tumbar la norma, yo
clamo a la ciudadanía que se organice, porque no hay batalla cuando se tiene sentido común y razón que no consiga avanzar después sí en las Cortes Generales. Por tanto, ninguna decepción. La decepción paraliza, digo, por lo que pueda pasar esta tarde a las 8:30. No. Y desde luego, aquí sí que lo hago respetuosamente desde el espacio al que represento, nosotros vamos a estudiar todas las medidas posibles para continuar defendiendo a la gente. Porque fíjense, llevamos estos meses, querida portavoz, estos días, con muchos inmigrantes ya regularizados. Es una noticia maravillosa, pero es que miles de personas hoy se han acogido y tienen su contrato de alquiler congelado. Este es el mensaje que damos, la política es esto, y unos se colocarán del lado del daño y de la destrucción y del mal, me van a permitir, y desde luego el Gobierno de España sigue trabajando por el bien y por mejorar la vida de la gente. Estas declaracións son moi importantes de entender porque Yolanda Díaz, cando chegou ao goberno, levaba unha serie de políticas sobre todo de portas para dentro, vale? De intentar non crear unha serie de controversias, vale, públicas, porque obviamente medios de dereitas utilizaban esto precisamente para crear a contra, vale. Por lo tanto, levaban todo en silencio. Que saia dicindo, saia clamando a movilización social, é unha mensaxe dicindo que ela xa fixo todo o que estaba na súa man, vale? Unha para poder levar eso tal como está. Seguramente esa lei de vivenda pois non sexa o suficientemente completa como a ela o partido ou os valores mirando pois que ela dende as institucións é unha batalla perdida porque no Congreso pois non chegan a topar os partidos de dereitas, van totalmente en contra de actuar contra os fondos buitre, vale? Pois chama a movilización social. A movilización social é moi importante e sirve expresamente, precisamente, neste caso, vale? No caso no que pois intenta facer unha medida, unha política que beneficia, vale, ás persoas máis vulnerables, e hai partidos que non o están facendo. Por eso é moi importante moverse, vale, crear este descontento, mostrar este descontento, e incluso eu o propondría, vale, paralizar o mercado. Nestes casos, pois paralizar o mercado hasta que isto pois aprobe ou presione os gobernos, vale? Obviamente fai falta moitísima intelixencia, o sea, como se dice, inteligencia colectiva, vale? Para chegar, pois sí, se pode acabar reunindo un gran número de persoas, pero despois, a hora das eleccións, non se vai traducir ou non se traduce de todo. Isto pasa precisamente por esa falta de cultura colectiva, de inteligencia colectiva, e precisamente todo o contrario, vale? Esta sociedade, esta población, parte da población inculta e ignorante, que obviamente deixa en mans de pon no Congreso a este tipo de persoas, pois que votan en contra de todo isto, vale? Non hai moito máis que añadir que todo o que dixo ela o que dixo foi pois o que levamos dicindo aquí, vale? Ela o seu traballo dentro das institucións o está facendo, non se pode facer máis, vale? Ela ten aí esa lei creada, vale? Esa lei que paraliza os contratos dos alquileres. A situación en España hoxe é unha, cando vote a dereita, pois vai ser outra, vale? Entonces, pois se chama, os resultados están aí, as accións están aí, e iso é o que hai que mirar, vale? A mí pareceme moi importante, e sigo dicindo, vale? Hai que ter un pouco de sentido común a hora de votar, se nos está exixindo unha responsabilidade política que nos pertence, vale? A vida non é desentenderse da política, vale? Forma parte dunha é unha parte moi importante do noso día a día, porque é o que nos goberna, vale? É o que nos eliximos, e desentenderse dela é precisamente pois deixar que todo quede nas mans dos que van a votar en contra hoxe desa conxelación dos alquileres, vale? Por iso é tan importante saber do lado de quen estás. Estás do lado dos grandes empresarios, dos fondos buitre, ou obviamente eres de clase obreira e ainda por riba estás votando que esa xente que ten moitos cartos teña máis ainda, vale? Por iso que son dous dedos de frente, é un pouco de ter dous dedos de frente, vale?
E nada, vamos a ir coas noticias de Galicia, xa? O profesorado galego protesta pola sobrecarga e os recortes da sexta jornada de folga na sexta jornada de folga do curso. A OBNG acusa a Xunta de mentir e dicir que a plaza de Costas está libre. Era o pago pola firma da tránsfuga. Miles de docentes toman Santiago na sexta folga do curso. Estamos hartos de anuncios e promesas. A prórroga dos alquileres, crucial para miles de familias en mans do PP, Vox e Junts, que pretenden tumbala. Martínez alegue garantiza unha vivenda de reemplazo se así o desexan os alumnos afectados pola pía de San Mauro. Tratamentos aberrantes dos residuos causaron xa 16 sancións en Pontevedra este 2026. Un ano do apagón que paralizou Santiago, 18 horas en luz que demostraron reforzase a hipótese da rotura do carril como causa do descarrilamento da Adamuz. O Congreso deroga hoxe a prórroga dos alugueiros salvo acordo in extremis con Junts. Os venres negros da Galega son precisamente por facer apoloxía de partidista de partidos como a OPP, vale? Obviamente son os que gobernan a Xunta e precisamente se queixan de que non é imparcial, vale? Precisamente tal. Podemos ver neste tipo de titulares que din o Congreso derogará hoxe a prórroga dos alugueiros, vale? Xa non din pois que é unha prórroga que beneficia moitísima xente, etcétera, etcétera. Aquí nos mostran unha realidade totalmente paralela, vale? Que nos ensenan pois 2 dormitorios, 340 euros e tal, pero isto é un caso aislado porque a realidade de moitísima xente é precisamente a de non poder chegar a fin de mes como tal, vale? Por lo tanto, sempre intentan impoñer pois unha lei, unha norma que non está basada nunhas maiorías sociais vulnerables, senón que está basada pois nuns casos aislados que intentan demostrar pois que eles levan a razón sobre todo, vale? Vamos co Sáhara, hoxe 28 de abril de 2026, a actualidade do Sáhara concéntrase nun punto moi concreto, o Congreso dos Diputados, onde se reúne a ponencia que debe retomar a lei da nacionalidade para os saharauis tras máis dun ano paralizada. A xornada arranca así cunha expectativa política clara. A iniciativa impulsada por Sumar volve o debate nun momento especialmente sensible, despois da polémica xenerada pola exclusión dos saharauis do proceso de regularización sobre a mesa, enmiendas, negociacións entre grupos e a posibilidade todavía aberta de articular unha maioría suficiente para avanzar. Sáhara Occidental, o Congreso reactiva a lei de nacionalidade para os saharauis. Mientras tanto, no plano internacional continúa desarrollándose a visita do subsecretario de Estado de Estados Unidos, Christopher Landau, a Argelia, primeira etapa dun viaxe que forma parte da axenda diplomática estadounidense no norte de África. O movimento prodúcese en paralelo con debates en Nacións Unidas e a preparación para os próximos hitos no Consello de Seguridade. Pois Sumar está precisamente reabrindo a nacionalidade dos saharauis para que non queden excluídos de esa lei de regularización de inmigrantes, vale? 4 mártires despois de que os avións de combate israelíes atacaran un vehículo na cidade de Gaza. A Unión Europea e a Asociación da ASEAN afirman o seu apoio a unha solución de 2 estados como opción clave para lograr a paz no Oriente Medio. Para lograr a paz en Oriente Medio, non sei se isto tocamos, pero desde logo é moi importante facer énfasis. É necesario facer cumprir os dereitos humanos, vale? Os dereitos humanos que obviamente blindan os dereitos dos civis palestinos e que encarcela os culpables do xenocidio de Israel. Polo tanto, obviamente, isto non pode haber ningunha paz no que Israel siga co control palestino, siga levando a cabo un xenocidio ilegal, siga levando a cabo ataques ilegais contra os restos dos países que os rodean, pola clara intención de facerse co control do Oriente Medio, vale? Polo tanto, eu quero deixar clara a ponencia, o sea, que isto é un punto de inflexión de cara aos dereitos humanos, vale? Porque obviamente estánlle botando un pulso tanto a Estados Unidos como a Israel aos dereitos humanos, vale? E precisamente o que hai que facer é utilizar institucións como a ONU, como a Unión Europea, precisamente para impoñer sancións económicas a un Estado como Israel e, obviamente, pois tamén co mesmo con Estados Unidos, vale? E levar ante a xustiza
a rendir contas os culpables do xenocidio, os que o financiaron durante anos sabendo que era un xenocidio, entre eles, por suposto, actores principais e actores protagonistas como, por exemplo, Donald Trump e Netanyahu, vale? E todo o goberno israelí, que obviamente é culpable, vale? Tanto o ministro de Defensa Ben-Gvir, precisamente, que tan contento estaba por aprobar unha lei para poder impoñer a pena de morte aos palestinos, etcétera, etcétera, vale? O sea, toda esa xente ten que rendir contas, e o que non pode ser é que sigan os mandos dun país que obviamente está levando a cabo unha serie de barbaridades por ter a capacidade de poder dirixir un exército, vale? Como se lle deramos, se entrásemos nun manicomio e empezáramos a dar pistolas ás persoas que non están ben da cabeza, vale? Obviamente, pois, va a pasar precisamente o que está pasando, vale? O presidente reúnese co rei de Xordania, examina os acontecementos da cuestión palestina e as cuestións de interés común. A ocupación continúa cerrando as entradas de carreteira en Hosán, ao oeste de Belén. Os mártires na Franja de Gaza ascenden a 72.594 feridos a 172.404 dende o comenzo da agresión. A Unión Europea, 9,29 millóns de euros desembolsados para apoiar os traslados médicos dos hospitais de Xerusalén. O Consello de Ministros fai un chamamento á comunidade internacional e aos mediadores para que asuman as súas responsabilidades en relación coas violacións de ocupación e a escalada dos crimes dos colonizadores. O que acabamos de dicir, vale? Obviamente hai que tomar unha serie de medidas, unha exclusión, un aislamento económico a países como Israel, vale? Porque é precisamente o que sigue provocando que se sigan dando guerras como a que se están dando. Última hora da guerra de Estados Unidos e Israel contra Irán. En directo, Rusia apoia o dereito de Irán a controlar o Estreito de Hormuz. Irán reabrirá o Estreito de Hormuz e Estados Unidos levanta o bloqueo. Trump pide a ABC que despida a Jimmy Kimmel unha vez máis, despois dunha broma mórbida sobre a primeira dama. Adoptado e encerrado, os nenos prometían fogares para sempre en lugar de estar confinados en institucións con fines de lucro. O rei Carlos visita a Casa Blanca coa esperanza de restablecer relación entre Estados Unidos e o Reino Unido. Trump acelera as deportacións de nenos inmigrantes baixo custodia. Según funcionarios e abogados, o goberno de Trump acelera as deportacións de nenos inmigrantes. Kimmel responde aos pedidos de Trump para que sea despedido e plantea a primeira gran proba do novo CEO de Disney. O brote de tormentas mortales entra no seu sexto día mentras a ameaza desplázase hacia o oeste de Estados Unidos. Vale, vamos con violencia de xénero. Condeado a 6 anos de cárcel un monitor dun colexio de Sevilla por agresións sexuais a menores. As víctimas non foron conscientes do que estaba sucedendo ata anos despois. Denunciaron para evitar que fixera o mesmo con outras nenas. Pois isto é o día a día, vale? Son escándalos tras escándalos que aquí que a xente normaliza, vale? Pretenden facer pensar que non hai que involucrarse, vale, por parte dos homes con todo isto. Lanzarote confirma condea a un home por violar a unha nena de 14 anos tras drogala con 5 pastillas dun ansiolítico. A pena imposta é de 9 anos e medio. Estamos falando dunha nena de 14, vale? Drogala precisamente para poder violala. Condenado a 23 anos de prisión polo feminicidio da súa parella. A golpeou 8 veces na cabeza cun martillo e queimou a súa casa para ocultar o crimen. Cometeu o crimen na Navidade de 2022 en Matamala de Almazán. Pois outro escándalo máis, vale? A Policía Nacional busca a 3 menores desaparecidas en Zaragoza. 2 nenas de 15 e 17 anos e un neno de 16. Denuncian a imposición de visitas ou a adjudicación de custodias a pais acusados de violencia machista. 6 de cada 10 casos de violencia machista institucional afecta a menores senalan o portavoz do sindicato da policía alemana aconsella as mulleres que non queden con homes para evitar ser vítimas de violencia machista. Despois a rectificado asegurando que non quería que tomasen o consello de modo literal. Unha de cada 3 mulleres en Europa ha sufrido violencia machista física ou sexual. Obviamente é que o problema non é das mulleres de que non queden con homes, o problema é precisamente dos homes, porque teñen que estar en perigo por quedar con homes. A solución é que as mulleres non queden con eles, non, a solución é precisamente que eles se eduquen e que eles as respeten a elas, vale? Ese é o principal problema de todo. Sempre
recaendo a responsabilidade sobre as mulleres, vale? Vale, outra vez recordan que do 17 de maio, o sea, do 18 de maio ao 19 de xuño de 2026 estará o curso este, vale? Cando un neno rechaza un pai, a causa máis frecuente pode ser a experiencia da violencia previa. 3 expertos desmontan a tesis do xefe de psiquiatría do Instituto de Medicina Legal de Sevilla sobre o falso síndrome de alienación parental. Ayuso ha destinado a prevención da violencia de xénero 369 euros no que vai de ano. Non se ha executado nin o 1% do presupuesto de prevención da violencia machista da Comunidade de Madrid, con máis de 33.000 mulleres que han denunciado. Pois porque para ela non é algo prioritario, vale? Non vai mirar nunca por intentar loitar e combatir a violencia contra as mulleres e non forma parte do programa do PP a igualdade, vale? O Poder Judicial investiga as queixas sobre o xuez David Maman por as súas manifestacións sobre a violencia machista. Atribuiu ás nais que denuncian maltrato lavar o coco aos seus fillos e ir á caza da orden de protección. Pois isto, se miramos aquí o vídeo, foi un outro escándalo máis por parte de un xuez que aínda por riba é responsable de casos de violencia machista e que obviamente as súas declaracións para nada empatizan co que teñen que pasar as víctimas, vale? O que fai é precisamente poñer en duda e acusar as víctimas bueno, precisamente do contrario, non? O 40,4% das mulleres con discapacidade sofre violencia de xénero, 8 puntos máis que as mulleres en discapacidade, según un estudio presentado pola Fundación 11. O 90% das mulleres en psiquiátricos non tiñan ningún padecemento se as quitaba de en medio. Marisol Donis documenta nun libro como os manicomios funcionaron como herramientas represivas contra as mulleres. Bueno, pois neste libro recollerán testimonios e historias de mulleres que foron apartadas da historia, pois meténdoas en manicomios, etcétera, etcétera, vale? Cando obviamente pois seguramente non tiñan absolutamente ningún problema mental, vale? É moi importante precisamente para a memoria democrática e para toda esa xente pois que obviamente non acepta e non é capaz de asumir que os homes están matando diariamente, están exercendo violencia diariamente contra as mulleres, xa non só a nivel nacional, senón a nivel internacional, o que fai que sea unha cosa precisamente de xénero, un problema de educación de xénero, vale? De cultura de xénero. Todo isto queren quitarlle importancia e ao final as consecuencias pois son que siguen morrendo mulleres, que as mulleres siguen sufrendo todas estas violencias, etcétera, etcétera, vale? Polo tanto, unha serie de violencia cultural que se foi recollendo durante anos, o que ven arrastrando é todo esas consecuencias que ten para as mulleres, vale? A importancia de recabar toda esa información e facer libros como os que comentaba, vale? Expoñendo os casos de mulleres que obviamente estaban perfectamente psiquiátricamente e as metían involuntariamente en centros psiquiátricos para quitalas do medio, mostra unha realidade moi machista, vale? No que non importaban as mulleres, vale? Obviamente, pois, unha das formas de quitalas do medio e silencialas era, pois, desestimar a súa palabra, vale? Dicindo, pois, que non estaba ben psicolóxicamente. Pois, decir que non está ben psicolóxicamente, pois, obviamente, todo o que diga unha persoa, pois, tende a desestimalo, vale? A opinión pública e a opinión dunha persoa, pois, que en teoría padece algún tipo de enfermedad mental, pois obviamente desestímase, vale? Esa opinión tende a non facérselle caso. Por eso moitas veces unha das principais cousas para quitar do medio a alguén que xenera problemas ou que está pois levantando moita expectativa é precisamente acusala falsamente de non estar ben e ingresala nun manicomio e joderlle a vida, fastidiarlle a vida por intentar loitar contra algunha injustiza. Eso, vamos, historias como esa seguramente non están contadas porque as mulleres ao final non eran tomadas en serio e ninguén recollía a imaxen ou a historia desas mulleres que eran consideradas
locas, vale, que non, a súa opinión pois non estaba ben, e ao final pois pasaban o luto, vale. Esta é a triste e a negra historia das mulleres neste país. Seguimos quitando de importancia dicindo que as cousas non son así, pero a realidade das mulleres hoxe en día podemos miralo todos os días neste canal, como estamos sacando a luz este tipo de casos que evidencian que as mulleres sufren violencia todos os santos días, e todos os santos días pois hai xente que ten que rendir contas ante a xustiza por toda a violencia que exerceu, pero é que hai xente que está libre e que precisamente o que vai facer é vai seguir cometendo todos estos crimes, vale? Vai seguir cometendo todos estos crimes contra as mulleres. Por lo tanto, a importancia de involucrarnos todos, vale? De non quitarlle problema e peso precisamente a estas cousas que pasan todos os días, e involucrarlo, introducilo no noso día a día, vale? Como cultura no noso día a día e non eliminar a violencia cultural. Pois nada, vamos a deixar o capítulo por aquí, mañán seguimos, vale? E nada, mañán máis, e que pasedes un bo día.